Nesta ocasión imos mergullarnos nunha interpretación teolóxica de dúas historias que son, sen dúbida, fundamentais na Biblia. A fonte que manexamos preséntaas non como dous relatos separados, senón case como unha única gran parábola sobre a elección que define o ser humano. A ver, esta é a gran pregunta, non si? A que leva milenios aí flotando no aire e desconcertando a filósofos e pensadores. E o interesante é que o material que estamos a ver hoxe non nos vai dar unha resposta matemática. Non, o que nos ofrece é un relato, unha historia para pensar. Pois imos aló. O que nos propón esta análise é ver a historia de Xénese non tanto como, que sei eu, un libro de historia literal, sino máis ben como unha fábula, unha desas historias profundas que intenten chegar á raíz da nosa loita como seres humanos. A ver que nos conta esta interpretación. Entón, primeiro acto, o veleno da sospeita. Volvemos ao xardín do Edén para explorar ese conflicto inicial. E ollo, xa podemos adiantar que isto non vai só dunha mazá. Hai algo moito máis fondo en xogo. Para entendelo ben, temos que pensar no Edén non como un sitio concreto nun mapa, senón máis bien como un estado de ánimo, por así decilo. É o símbolo dunha relación baseada na confianza total, na xenerosidade. Un mundo onde todo o que se precisa para vivir simplemente se recibe como un agasallo. E aquí é cando entra en escena a serpe. A súa pregunta é, é xenial na súa sutileza, non é un ataque directo, para nada, é moito máis astuta. É só unha pequena semente de dúbida. A simple idea de que, quizáis Deus está agardándose algo. E fixádevos nisto, porque é clave. Mirade a resposta da muller. A súa perspectiva cambiou por completo. De repente, de todo o que hai nese xardín cheo de vida, a súa mente está fixada na única cousa que non pode ter, a prohibición. Vedes? É exactamente iso. A fonte que analizamos dio moi claro. A sospeita acaba de transformar a súa realidade. Na súa cabeza, a restricción é agora máis grande, máis importante que todos os agasallos xuntos. O seu centro de gravidade moveuse. E agora a serpe vai a por todas. Solta a gran promesa, a tentación definitiva. Pinta a Deus como un gardián que non quere compartir e o coñecemento como un tesouro que hai que roubar, non un agasallo que se recibe. O que ofrece é poder, ser deuses. A cambio de que? De desconfiar. Entón, chegamos ao nó da cuestión. O punto central desta lectura é que a famosa caída non empeza cando se rompe a norma. Non, empeza moito antes, cando se rompe a confianza. A sospeita, ese o verdadeiro veleno que contamina todo desde o principio. Vale, pero a historia non acaba aquí. De feito, agora damos un salto. A análise lévanos a San Paulo, que colle esta historia e, leva a outro nivel. Convérteno nun modelo para entender dúas maneiras totalmente opostas de estar no mundo. Porque para Paulo, Adán non é simplemente unha persoa do pasado. Non, Adán é o nome dun camiño, dunha forma de vivir que toda a humanidade pode escoller. E Cristo, pois é o outro camiño, a outra posibilidade, a alternativa total. E esta táboa deixa clarísimo. É como un cara a cara. Por un lado, o reino de Adán. Comeza coa sospeita e a desobediencia. E a onde leva? A falta, ao pecado, a condena. E ao final, ao reinado da morte. Pero no outro lado, o reino de Cristo. O seu fundamento é a confianza, a obediencia entendida como escoita. O resultado, a graza, o don e a consecuencia final, a vida. Pero hai un detalle máis, e é fascinante. Segundo Paulo, a graza de Deus non é só un parche para arranxar o problema. Non, é algo desbordante, excesivo. A fonte que usamos menciona unha palabra en francés, de mesure. Que ven significar eso? Algo desmedido, unha abundancia que rompe todas as escalas. E esta idea de misericordia desbordante non é nova. Xa está, por exemplo, no Salmo 51. Vese esa misericordia infinita de Dios como casi un refuxo, o recurso al que sempre se pode acudir cando un se dá conta de que está a camiñar pola senda de Adán, a da sospeita. E agora chegamos ao punto de inflexión de todo este relato, ao momento cumio. Imos á tentación no deserto, porque segundo esta análise, o que pasa ali é ni máis ni menos que o reverso exacto da caída no Edén. O contraste é brutal, parémonos a pensalo. Adán ten que lexir rodeado de abundancia, non lle falta de nada. Xesús está na situación oposta, nun deserto, sen nada despois de 40 días de xaxún.
A súa necesidade real é urxente. E aí está a clave, a mesma encrucillada, pero dúas respostas opostas. Adán intenta arrebatar, apropiarse de algo que en realidade é un agasallo, quere collelo pola forza. Jesús, mesmo morrendo de fame, rexeita esa lógica. Rexeita arrebatar nada, elixe confiar. Cada unha das tentacións é, no fondo, unha invitación a ser como Adán. A usar o poder para o propio beneficio, a poñer a Deus a proba, a dominar o mundo. E a cada unha desas invitacións, a resposta de Xesús é un non rotundo a ese camiño, e un sí absoluto ao camiño da confianza. E mirade o que pasa ao final, é incríbel. Aquilo que Adán perdeu precisamente por intentar collelo, Xesús acaba recibendo gratis, como un agasallo. Os anxos veñen e sérveno non porque el lle ordene con poder, senón como unha consecuencia natural da súa confianza. A fonte da que bebemos usa unha metáfora preciosa, a do primier de cordé, o primeiro na cordada de alpinismo. Xesús é ese, o que vai diante, o que abre a ruta nunha parede que parecía imposible de escalar. Asegura a corda para que os demais poidan seguilo por ese novo camiño, o camiño de volta á vida. E con esta imaxe tan potente xa estamos a chegar ao final. Porque toda esta reflexión teolóxica non é só unha historia do pasado, é algo que aterra no presente, nunha elección moi persoal que, dun xeito ou do outro, todos temos que facer. E para rematar de darlle forma a todo isto, hai unha cita de Kierkegaard que a fonte recolle e que é demoledora. Di que o contrario do pecado non é a virtude, non. O contrario do pecado é a fe. Isto cambia o marco por completo, xa non vai só de portarse ben ou mal. Así que, en resumo, todo se reduce a isto, a unha postura fundamental ante a vida. Unha persona pode vivir no reino de Adán, que é vivir movida pola sospeita, ou pode vivir no reino de Cristo, que significa vivir desde a confianza. E con esa idea quédanos a pregunta final. A que nos lanza esta antiga parábola a nós, hoxe? Non é unha pregunta para responder con sí ou non, claro, é máis ben unha invitación a reflexionar sobre que reino estamos a construir nós, cada día, coas nosas decisións e coa nosa forma de mirar o mundo.